E aos carnavales había moito. Eu fui de Madame ao Serán, cunha a toquilla de bautizado de Almirón Ximuño, un vestido de miña irmá que lle mandaron do Brasil, de Buenos Aires. Tiña o pelo que me cortaran porque tivera unha cema, e eu tiña hasta aquí abaixo. E pejaron aquí. Acórdame que ti tiñas un problema no pelo, que tiñas que botar un remedio cema. e tal. Pues pejaron aquí abaixo, levaba a toquilla por encima, entón levaba un rabo dun burro colgado. E dicía a visita de Frades, Dios mío, non sei quen é madama, pero vai por un raio que te parta, pero tú eres unha tipa que tes un rabo dun pelo como un burro. Bueno, fomos a ver lá con o Xoán, co Avaristo, que sou no barro, que eran moitas, viñan moitos de madama. Entonces, ele aproveitaba, como era moi vergonzoso, Dios te libre, hasta veila vez desviado, pero como nesa hora pensaba que non conocían, arrimamos a daba chupeita, queria che dar un bico, e o Avaristo de Xoán casou no barro, a nai da Mariluz, non te acordas? E entonces, dixen, o Avaristiño, que tiño tan vergonza hoxe tamén, ai, a conecécheme, que me fastidiache, que me conoceche. E o Manuel Damiana foi tamén cor de Fradas de carnaval. E a nai foi cor de Fradas, e ele foi cor da rúa, como non de caminera, con isto. E chegaron a casa, empezou ela a quitar a roupa, empezou ela a quitar a dele. E está! E hostia, era un truido que estaba ali. E eu veillei gostei, mira que veillar con miña nai. Vai para raio que te coma, que eu tamén veia contigo. Eu tamén veia contigo.